A roupa protagonizará os agasallos este Nadal, as tendas registran unhas boas cifras de ventas no que vai de campaña. Queda menos dunha semana para a noite boa e para a chegada de Papá Noel. As cedas de empresa e familiares súmanse aos agasallos polo que son moitos os que apostan por renovar a súa roupa e por incluir algunha prenda na súa lista para Nadal, algo que xa notan os comercios da contorna. Empezou a campaña de Navidad, a verdad que estamos vendendo ben, a xente está empezando a comprar regalos de Navidad e todo eso, e bueno, eh, arrancou ben. En principio, que estamos vendendo moito para regalos, sobre todo, estamos vendendo tamén algo de para, para ceas, para comidas, xente que vai en reunións familiares e todo eso, e bueno, en general, un pouco de todo, para home, para muller. Outra data sinalada no calendario é o 30 de decembro, noite na que moitos se visten de gala para entrar o novo ano entre bailes e diversión, polo que hai xente xa escollendo o modelo. É verdad que hai un, algún artículo pois, pues, vestidos de manga larga, de punto, que se leva moito este ano, con brillos, Vem moito a tendencia de cousas metalizadas, plateados, dourados e todo eso. e si sí, estáse vendendo algún produto, pero en general a xente que era un pouco tapada tamén blusas de manga larga e vestidos que teñan un pouco de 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 manga. A chegada do frío barbanza tamén mudou o hábito de compra da xente, que aposta máis por prendas de abrigo. E agora empezou a baixar bastantes temperaturas, estamos vendendo sobre todo abrigos de borreguillo, prendas eh, de paño máis gordiñas, eh, con, pelos, e cousas que son máis de inverno inverno, porque a verdad que aquí non temos eh, tanto tanto frío normalmente, pero a xente cando, cando vais andando as temperaturas sí que se anima a comprar prendas dese de tipo e sinala que, en comparación con anos anteriores, estás a registrar un maior número de vendas. Levantamos o escalón, sobre todo, a xente está se adiantando máis as compras. Non é o de outros anos que a xente esperaba máis a última hora para comprar prendas ou artículos de regalo xa os días eh, un día ou dous antes. A xente está se adiantando máis. Notamos máis que a xente no Black Friday comprou regalos de Navidad, e a xente vai un pouco antes porque tampouco non quer igual comprar as cousas a última hora. Nestas datas son moitas as persoas que ao entrar a un comercio pregunta se hai descontos pensando no adianto das rebaixas, algo que o comercio local non farán na súa maioría, polo que as rebaixas as iniciarán despois dos reis magos. Se non temos, nós non podemos entrar en eso. A, a verdad, non vamos a poñer as rebaixas antes de, des, hasta despois de Reyes, vamos. O polo menos é o que se fala sempre cando vamos ás reunións da asociación. Realmente non podemos facelo, por que? Porque o noso produto non é un produto que fabricamos nós, realmente. Eh, hai outras eh, outras eh, cadeas que si fabrican eles, teñen moitos máis marxes do que, dos que temos nós. Entonces, claro, non podemos entrar en eso porque o noso marxe non é o mismo. Nos non podemos sobrevivir a eso, non podemos sobrevivir a todas as cousas que pasan, pandemias, eh, cousas que van pasando e ahora eh, poñer rebaixas. Por iso son moitos os comerciantes que piden novas medidas para regular os descontos, xa que hai anos tan só había dous períodos de rebaixas que se prolongaban pouco máis dun mes. Agora non, agora poñer rebaixas, dous meses, tres meses e encima estamos con campañas continuas. Non, non, non podemos entrar en eso. Comercio pequeno non podemos eh, asumir continuamente rebaixas. Temos un, uns gastos fijos cada mes eh, e non podemos entrar en eso. Deberían de marcar unha época de rebaixas nin descontos ni nada desde arriba, desde o goberno, a xunta ou eh, o goberno central, no que nos marcaran poñer as rebaixas ou descuentos a partir de fechas concretas. A Roupa terá presenza un ano máis no Nadal, coa vista posta tamén nas rebaixas.